O Teatro Principal de Ourense acollerá este venres 16 de maio ás 8 da tarde a representación da obra Manuel Arreguis in the House, de Teatro Noroeste e Centro Dramático Galego. Este proxecto recupera a historia desta muller, que foi actriz e escritora nacida en Mondoñedo e que pasou parte da súa vida en Portugal. Manuela Rei era unha actriz galego-portuguesa que nace en Mondoñedo, nunha aldea en San Vicente de Trigás. Con 6 anos, non se sabe como, leva con eles unha trupe itinerante das da época, circula por Palencia, León, Ponferrada, Verín posiblemente, cruza a fronteira, Chaves, Valença, chegan a Porto, desfaise a compañía, queda ela sendo adolescente tirada realmente, vai para Lisboa a probar sorte, entra no Teatro Nacional Dona María II, que acababa de crearse, polo tanto unha das primeiras actrices do primeiro elenco estable do Teatro Nacional Dona María II en Lisboa, convírtese nunha estrela no país, facendo máis de 50 espectáculos co Teatro Nacional, e morre con 23 anos. Entre medias, deixou uns diarios escritos moi potentes, deixou 2 obras de teatro escritas que non conseguimos localizar, pero polas referencias de xornais, etc. Unha delas podería ser histórica, porque fala dun texto para 4 actrices, e no século XIX iso é unha rareza das que podemos contar 2, 3, 4 en toda Europa. Importante destacar que esta obra está adaptada con lingua de signos, subtítulos e audiodescripción. As entradas xa están á venda na web do teatro e na taquilla e poderán adquirirse dende 2 horas antes no Teatro Principal.